As xornadas gastronómicas A Cociña no Mar celebraron na Festa do Marisco do Grove a súa 11ª edición. A Asociación en Groves organiza esta degustación que cada ano está dedicada a un produto diferente. Nesta edición escolléronse os peixes e moluscos en conservas. Esta degustación permite dar a coñecer os produtos do mar e as diferentes maneiras de elaborálos. A importancia deste evento para Engroves unha é dar a coñecer os produtos do mar, que sea a nosa intención. Cada ano dedícase a unha serie de produtos, este ano foi a conserva, pero a intención é que a xente cociñe cos produtos do mar. Entonces o que facemos é diversas recetas que se confecciona un recetario e que logo que se explican aquí como se fan. Os cociñeiros Francisco Caneda, Rubén García, Rocío Garrido e Rafael Mourelos presentaron 9 pratos diferentes destes manxares. Os centros de asistentes puideron gozar da degustación acompañada dun viño de denominación de orixe. Sí, a dinámica é que se cociña en directo, preséntaselle o plato e logo dase unha degustación a todos os participantes que están. E logo a denominación de origen Rías Baixas colabora con nós e dándonos o viño. Entón promocionamos tamén o viño noso da nosa zona. A Xunta de Galicia é un dos colaboradores do evento. A degustación encaixa perfectamente coa labor de promoción do produto local do ente autonómico. Son as 11ª edición, estamos falando de 11 anos consecutivos facendo e para a Consellería do Mar é unha alegría estar aquí, posto que coincide tamén con o noso afán por promocionar un estilo de vida saludable, un consumo duns produtos de alta calidad nutricional como son os nosos peixes e mariscos e, sobre todo, incidir en esa boa calidade, en esa sanidade, na sostenibilidade, na trazabilidade e en eses produtos de cercanía que nos benefician a todos, consumilos e capturalos. Con estas actividades das xornadas gastronómicas, búscase tamén atraer a máis visitantes á Festa do Marisco.